O Concello de Grove xa comezou as obras de humanización da rúa Alexandre Bóveda, unha intervención que terá un orzamento que supera os 200.000 euros e que, tal e como confirmou o seu alcalde, esperan que este rematada no entorno do 10 de xullo. Complementa a actuación de Castelao, que xa fixemos no seu momento, vai a complementar a actuación que estamos facendo ahora na rúa Plaza de Arriba e no desdoblamento da Beiramar, desde que vai desde a cofradía hasta a Rotonda das Garzas. Mellorar a súa imaxe, os seus servizos e garantir a mobilidade dos peóns son os principais obxectivos desta mellora. De feito, esa calle que estéticamente non cumpría os requisitos, pensamos que ahora vai ser unha calle con moito sentido comercial e, sobre todo, fundamental, cumplindo a accesibilidade. E a día de hoxe había aceras, beirarrúas, que non cubrían 1 metro de ancho, polo tanto eran totalmente inutilizables, e agora o ancho mínimo son 2 metros e o máximo 4,5, polo tanto vamos a cumprir 100%. Vai ser unha beirarrúa que se vai a limitar o tráfico a 20 por hora e se vai a poder, eso sí, utilizar por peóns e por bicicletas nos dous sentidos. Cacabelos tamén se referiu ás críticas que dende as filas da oposición están facendo referidas á Rúa Meca, que suporá a circulación nunha sola dirección, unha situación que para algúns veciños e grupos municipais suporá un caos para o tráfico. O concepto fundamental destas actuacións non é cambiar o sentido do tráfico, non é mellorar unha rúa. O sentido de todas estas actuacións é cambiar a cultura de tráfico do Grove e o sistema do centro do Grove a nivel viario. E o fondo desto todo é que chegar ao obxectivo de que se utilicen menos os vehículos e máis os peóns, os paseos e a peatonalización. Eso é o que estamos facendo. Entonces, claro, nos critican en canto ao cambio do sentido do tráfico. Por exemplo, o BNG decía outro día que antes un coche tiña que facer 110 metros e agora ten que facer 800, pero que non se trata deso, do que se trata é que usemos cada vez menos os coches. Beirarrúas máis anchas, unha mellora do firme e un mellor aspecto da rúa Alexandre Bóveda, así como o saneamento e as canalizacións, virán a sumarse ao proxecto de humanización que dende o consistorio están a promover, tal e como confirma o alcalde.